Vedra, érguese Portela. Unha estación esquecida, onde o tempo detivo o seu reloxo, pero non o eco dos trens que atravesar. Cada raíl conta unha historia de ferro, de vento e de memoria. Aquí, onde o pasado e o presente se rozan como faíscas no aceiro, o espírito do camiño segue vivo. O tren rugue e pasa, como un xigante que non mira atrás. As ventás reflicten un ceo que xa non recorda os viaxeiros. Mais Portela permanece firme, testemunha muda dun tempo que aínda latexa entre travesas e fume.